Moitas gracias, señor conselleiro. Pasamos agora ao debate e votación das emendas á totalidade que postulan a devolución global dos orzamentos ou de calquera sección ou centro xestor de gastos. Para esta rolda de defensa das emendas ten a palabra por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego a señora Pontón Mondelo. Moi bo día, señorías. Permítame, señor conselleiro, empezar hoxe citando a Bertolt Brecht, que decía: a crise prodúcese cando o vello non acaba de morrer e cando o novo non acaba de nacer. Este proxecto de orzamento simboliza esa crise do vello. Son uns orzamentos que, no esencial, repiten as mesmas propostas fracasadas de sempre, propostas que, por certo, fixeron que a crise fora máis profunda e que teñen creado desigualdade, empobrecemento da nosa sociedade e un importante sufrimento a miles de galegos e de galegas. E máis, case diría que o seu discurso é calcado do que vostede presentou aquí nos orzamentos do ano pasado. En todo caso, vemos que vostedes teiman nunha concepción neoliberal, nunha visión desde o punto de vista do desenvolvemento económico depredadora e neocolonial de Galiza e que siguen vostedes sendo o único no que son vostedes aplicados pois é en seren alumnos aplicados do centralismo de Rajoy e dos recortes de Montoro. E, evidentemente, ese centralismo e esa concepción neocolonial e dependente de Galiza, eso sí que é veneno para o noso país. Desde o BNG presentamos unha proposta de devolución, en primeiro lugar, por responsabilidade, porque efectivamente creemos que coas mesmas receitas con este modelo vello é imposible poñer en marcha o noso país, pero tamén porque é a mellor medida para que vostedes rectificaran e, desde logo, cambiaran o deterioro e os recortes por unha política en positivo, por unha política a prol das maiorías sociais. Desde o BNG temos claro que Galiza precisa dun cambio de rumbo, dun novo modelo económico sólido e de futuro, que confíe no potencial do noso país, que aposte pola redistribución da riqueza, pola igualdade, polo progreso social e pola sustentabilidade. Pero, sin embargo, vemos como estes orzamentos parten dunha diagnose autocompracente que non quere recoñecer as debilidades do momento. E o certo é que estamos ante unha precaria recuperación, hai unha desaceleración da economía e un medre das desigualdades. E para o noso grupo, a mensaxe dos orzamentos durante todos estes días en que se presentaron no Parlamento e o seu discurso de hoxe relátanos ou déixanos ante os ollos unha mensaxe preocupante, e é que non teñen realmente un proxecto de país, están instalados na rutina máis decadente e non lle tenden a man a todas esas persoas que realmente están padecendo a crise e o roubo de dereitos. Porque, miren, se acabou a crise, por que continúan os recortes? Respóndanos, señor Martínez, se acabou a crise, por que continúan os recortes? Hai unha diagnose que, desde logo, é errada. Efectivamente, estamos nunha situación económica mellor que nos últimos anos, non? Pasamos esa grande recesión. Pero iso non significa que Galiza saíra da crise, porque cando a metade dos galegos e das galegas non chegan a fin de mes, non creo que se poda decir que Galiza saíu da crise. É máis, seguimos vivindo nunha crise que ten varias dimensións. Permítame que lle relate algunhas. Hai unha crise da nación, porque Galiza perde posicións, cada vez temos menos peso político e isto acaba no pagando os galegos e as galegas, porque a sumisión do señor Feijóo ten un prezo altísimo para este país. Levamos moito tempo denunciando o que pasa, pero é que hai poucos días, a semana pasada, coñecíamos como se nos volvía a excluir do corredor atlántico de mercadorías da rede transeuropea de transporte. E isto significa perder investimentos, perder oportunidades de modernización do noso ferrocarril e perder, por o tanto, oportunidades económicas. E que fai ante isto o Goberno galego, non? O rebelde Feijóo?
decir algo, plantarse ante Madrid, convocar unha movilización como vemos que outros territorios convocan en defensa dos seus intereses. No, o rebelde Feijóo o que fai é aplaudir ese recorte e enganar os galegos e galegas dicindo que isto se vai solucionar no 2023, cando saben que é mentira. As mesmas mentiras que tivemos aquí co veto da P9, a mesma sumisión que vimos cando rescataban as rabiais madrileñas con 4.000 millóns de euros, mentres aquí nos suben as peaxes da P9 para o ano que ven, a mesma sumisión ante os retrasos do AVE ou a mesma sumisión ante os incumprimentos en materia de financiamento, porque nós temos un sistema de financiamento inxusto, discriminatorio con este país e o mellor reflexo desa discriminación témola nos seus orzamentos, porque mire, hai outros territorios do Estado que este ano sí que superaron o nivel de investimento de 2009 e, sen embargo, Galiza está por baixo, entre outras consecuencias, por causa desa subordinación e por causa desa falta de defensa dos intereses do noso país. E, efectivamente, a sumisión do señor Feijóo é un artículo de luxo, non? Temos o triple de débeda que en 2009, pero o Goberno galego dinos que iso é maravilloso. Temos unha precariedade e uns servizos públicos máis deteriorados, pero o Goberno galego dinos que esa é unha realidade que se inventa a oposición. Contamos con 1.500 profesores menos que en 2009, cunha sanidade máis privatizada e con máis lista de espera, pero o Goberno galego dinos que reforza os servizos públicos. O único que reforzaron vostedes foi a privatización. E o que nos parece que é un insulto maior a toda a xente que está padecendo as consecuencias dunha política económica ao servizo da banca, pero non ao servizo de Galiza, é que vostede nos diga que as cousas melloran desde o punto de vista social, non? O certo é que o que temos é unha Galiza con máis desigualdade e con máis malestar social. Fíxese, datos do propio Instituto Galego de Estadística, índice Gini que mide a desigualdade social é hoxe superior ao que había en 2009, pero que a taxa de pobreza na actualidade é 5 puntos superior á que había en 2009 e medrou 3 veces máis rápido que no conxunto do Estado. E tamén, señor conselleiro, medrou a precariedade, non? Unha precariedade que o día a día non só de moitos mozos e mozas, sino tamén de moitas mulleres ou de moitas persoas que tuveron a mala sorte de perder o seu emprego cando tiñan 40 anos e a súa recuperación económica non chega porque levan moitos anos en paro e non hai ninguén que lle estire unha man, ninguén que o saque desa situación. E o que vemos é que neste país o único que medran son os salarios do IBEX 35, non? Este ano sí que os membros do IBEX 35 teñen un récord de salarios, 644.000 euros ao ano, mentres os galegos e galegas ven como traballan, pero co que gañan cada vez lles dá para menos. Eso é o resultado da política laboral das reformas que impulsaron o Partido Popular e o Partido Socialista. Pero, señorías, tamén neste momento existe un malestar democrático, un malestar causado polo roubo de dereitos, polos recortes sociais e polas leis mordazas. Un malestar que nos causa ver como se persiguen ideas, como hai represión política e como se recortan liberdades fundamentais porque vostedes son incapaces de aceptar unha realidade. E iso é algo que sí que nos ten un coste directo aos galegos e as galegas, e que non aceptan que somos unha nación e que non poden impoñernos pola forza o seu modelo de Estado e a súa caduca monarquía. E miren, non deixa de ser un sarcasmo que o PP, un partido imputado pola corrupción na trama Gürtel, que destruiu a martelazos os discos duros de Bárcenas, e agora xa sabemos que a Alberto Núñez Feijóo isto lle parece correcto, destruir probas que inculpan a corrupción do Partido Popular, que presuntamente roubaron uns 900 millóns de euros públicos, veñan hoxe a decirnos aquí que vostedes son os campións do cumprimento da lei.
O partido da corrupción dinos que son os campeóns do cumprimento da lei. Realmente, señorías, agardamos que algún día haxa xustiza e que paguen por todo o dano causado e por todo o roubado, porque unha parte da crise tamén desta crise tamén está provocada pola corrupción do seu partido. E miren, como lles decía ao principio da miña intervención, estes orzamentos representan políticas vellas, fracasadas, políticas que levan conducido a unha grave crise social e nacional no noso país. Vostedes falan dunhas contas expansivas e de recuperación económica, pero isto eu creo que teñen que recoñecer por rigor, non, que é unha palabra que utilizan con moita asiduidade nesta Cámara, que decir que estas son unhas contas expansivas que nos sacan da crise é realmente unha exaxeración, porque o que estamos vendo é que hai unha desaceleración económica, un orzamento que medra moi por baixo do que medrou nos últimos 2 anos e que estamos moi lonxe de recuperar as cifras de 2009 e que, en todo caso, o que se avance non serviu para poder recuperar todo o que recortaron ao longo destes últimos 9 anos. E, efectivamente, esta situación non tiña por que ser así, porque, a pesar de que vostedes practiquen o pensamento único, o certo é que nunca hai unha única dirección. E nós o que estamos pagando como sociedade son as consecuencias dunha brutal recentralización e de decisións políticas que non beneficiaron a Galiza. Por exemplo, nós poderíamos ter máis recursos se non houbera un corsé que nos impoñen o señor Montoro e o señor Rajoy, que impide que teñamos unha maior capacidade de gasto, porque aceptaron unhas reglas que significa deixar en papel mollado o autogoberno de Galiza, que nin tan siquiera podemos decidir o noso nivel de gasto, e aceptan unhas reglas na que o Estado sempre se queda ca maior parte das posibilidades de maior investimento por endebedamento ou por déficit. E para que utiliza o Estado esa maior capacidade de gasto? Para atender a sanidade, a dependencia, por certo que nos deben 150 millóns de euros que non lles queren reclamar ao Estado. Utilizan o Estado para iso? Non, non. Incrementan un 30% o gasto militar. Pero é que son vostedes tamén culpables de asinar un sistema de financiamento inxusto e insuficiente e permitir que ese sistema siga vixente a pesar de que sabe que cada ano que pasa é máis negativo para o noso país. Fíxense, neste ano no que estábamos, o Goberno central anunciou que ia ter un récord de recaudación, mesmo que iban superar as cifras de recaudación dos anos previos a crise. Sin embargo, ese récord de recaudación do Estado, que tamén pagamos os galegos e as galegas, logo resulta que non se reflexa no investimento de Galiza e que temos que seguir soportando recortes en sanidade, en educación ou en servizos públicos. E saben por que pasa isto? Porque realmente estúvose apretando cada vez máis aos cidadáns deste país, non para que saíramos da crise, non para que tivéramos mellores públicos, sino para rescatar a banca, ese burato dos 50.000 millóns de euros que estamos pagando e que impiden que teñamos uns mellores servizos públicos. Pero miren, permítanme neste momento facerlle 2 comentarios sobre o cadro macroeconómico. O primeiro é que estes orzamentos contemplan un incremento do PIB do 2,5%, que é inferior ao que estaba previsto, e o que nos está dicindo é que esa expansividade, ese crecemento sostido non se dá e que hoxe temos problemas porque a economía se empeza a desacelerar. Pero, ademais, é rechamante cal é a responsabilidade que teñen as administracións públicas nesta desaceleración da economía, porque cando analizamos os cadros que vostede nos remite a este Parlamento, o que vemos é como precisamente os compoñentes que dependen da Xunta e do Goberno do Estado, o consumo final das administracións públicas presenta unha caída en relación co que tiñamos para este ano. É dicir, que as administracións públicas reducen o seu consumo e iso vai a significar un lastre na nosa economía. Pero tamén
Hai datos macroeconómicos que melloran, evidentemente, pero o que non é certo é que iso signifique que os cidadáns están en mellores condicións, porque estamos vendo claramente como hai síntomas moi preocupantes da fragilidade da economía galega no modelo de desenvolvemento económico, pero tamén no modelo laboral que vostedes están impoñendo. Os orzamentos sitúan no 14,2% a taxa de paro para o ano 2018, pero un indicador como a taxa de paro non é un valor absoluto, sino que temos que poñelo en relación cos outros indicadores do mercado laboral, que son os que nos van a decir se as cousas van ben ou se temos algúns aspectos que o Goberno galego, por o menos, debería de facer algunha referencia a eles. Non? O relevante é saber se esta economía está xerando emprego neto ou se realmente detrás non desa caída do paro pois está, por exemplo, a emigración. Eu xa sei que vostedes fan negacionismo da emigración, a pesar de que durante o goberno de Feijóo emigraron 250.000 persoas do noso país. Casi nada. Dalle a risa o señor Feijóo. Non creo que lle dé tanto a risa os galegos e galegas que están traballando nun bar en Londres. Non creo que lles dé a risa. Pero é que vostedes no seu propio informe económico-financiero recoñecen que un ano máis unha parte importante da caída da taxa do paro é pola diminución da poboación activa. E, polo tanto, iso que nos quere decir que esa reducción da taxa do paro non está relacionada con que medre o emprego, sino con outros factores como o envellecemento, a emigración, a esa caída da taxa da poboación activa que parece, señores, que non lles importa. Pero é que hai outros indicadores que tamén son importantes que hai que falar. Que tipo de emprego se está creando no noso país? Creo que é unha cuestión importante. Non? Vemos como hoxe traballan en Galiza algo máis de 1 millón de persoas, non? Que é unha cifra que está por debaixo dos niveis de 2011 e moi por debaixo dos niveis do ano 2009, pero tamén temos outros indicadores que nos din como esa recuperación económica non está chegando ao emprego. Non sei se o señor Martínez lle xenera algunha reflexión desde o punto de vista político e desde o punto de vista do que está pasando no noso país, que o número de horas traballadas en Galiza sexa inferior nun 18% aos niveis que había no ano 2008 e que mesmo os últimos datos sobre o número de horas traballadas en Galiza no último trimestre deste ano estén por debaixo do ano 2011. É dicir, vostedes falan de recuperación do emprego e, sin embargo, vemos non como, en realidade, temos un 20% menos de horas traballadas no ano 2008. Todo isto o que nos está sinalando é que hai unha fragilidade moi forte en relación coa economía do noso país e que temos un problema moi grave pola precariedade dos nosos empregos. Vostede fixo nun momento referencia a que se estaba cumplindo o plan estratégico. Sin embargo, nós o que vemos é que os indicadores que temos o que están sinalando é o flagrante incumprimento dos obxectivos que se marcara o Goberno galego neste plan. Vostedes, no plan estratégico 2010-2014, decíannos que se situaban como obxectivo que o PIB per cápita de Galiza pasase a representar o 95% do PIB per cápita da Unión Europea en 2014. Sin embargo, a situación foi moi distinta, porque en vez de converxer 6 puntos coa media europea, o que fixemos foi diverxer en 9. E esta brecha sigue incrementándose no ano 2015 e os galegos e galegas seguimos tendo un PIB per cápita que é moi inferior ao do Estado e que está moi lonxe das medias europeas. Non sei se a vostede isto lle preocupa ou non. Desde logo, para o BNG parécenos unha cuestión que debería polo menos de inquietar o Goberno galego e de romper con ese discurso triunfalista que é absolutamente inútil para poder cambiar as cousas neste país. En relación cos ingresos, con como vostedes recollen
como vostedes recollen a fiscalidade, non? E que nos fala de que estamos mellor porque vamos a recaudar cada vez máis. O certo, señor conselleiro, é que vostedes siguen incidindo en que a progresividade fiscal cada vez sexa menor e acaba de recoñecer que as súas reformas fiscais o que están privándonos de recursos para atender mellor as necesidades sociais, porque siguen facendo reformas fiscais que benefician as rentas máis altas e, desde logo, eu estou convencida que os traballadores e traballadoras deste país prefiren que os que máis teñen paguen máis e que haxa un reequilibrio e unha redistribución a través da fiscalidade. Sin embargo, non é esa a dirección pola que vostedes camiñan e o que fan é seguir cara a un modelo cada vez máis regresivo. Evidentemente, Galiza ten unhas competencias en materia fiscal que son moi reducidas e nós imos debatilo por a tarde, pero creemos que é necesario abordar reformas fiscais dentro da capacidade que temos que doten de maior progresividade ao IRPF, que se baixe o mínimo exento e se introduza maior progresividade no imposto de patrimonio, do mesmo xeito que creemos que hai aspectos que poderíamos explorar desde o punto de vista fiscal e que non se recollen neste proxecto que vostede nos remite á Cámara, como é gravar as grandes superficies comerciais ou abordar unha fiscalidade verde que sería moi importante para poder utilizar esos recursos para a ordenación do monte ou para poder frear o abandono do medio rural. En todo caso, pola tarde teremos ocasión de poder debater algunhas destas propostas. Pero centrémonos agora no que son algunhas outras razóns que nos levan a rexeitar estes orzamentos, que son as referidas a como vostedes priorizan o gasto. Evidentemente, as competencias máis importantes que ten Galiza son en materia de sanidade, de educación e de servizos sociais, que son as que teñen o grosso dos recursos, non? Digamos que iso é unha obviedade. Pero nós o que vemos é que estes orzamentos siguen mantendo uns recortes moi importantes en materia en materia educativa, onde vostedes nin tan siquiera recuperan o investimento en 2009 e que non é certo que realmente a sanidade hoxe este mellor do que estaba, porque os recursos que hoxe temos non teñen a mesma capacidade de gasto que podían ter en 2009, non? E realmente deberíamos analizalos en euros constantes porque estamos tendo menor capacidade para poder investir en sanidade, en educación e en outras materias de servizos sociais. Preocúpanos moito, decía yo na miña intervención, o medre das desigualdades e algúns dos datos dos seus orzamentos o que están sinalando é como aquí non hai un crecemento san e igual, senón que o que está pasando en Galiza é que hai que se está xestando, que está neste momento unha crise social que se fai cada vez máis profunda, que hai moitas persoas que caíron en risco de pobreza e que non teñen ningunha alternativa neste momento. E o dato máis que mellor denuncia esta situación é precisamente o da Risga, non? En 2016 os beneficiarios desta axuda foron aproximadamente 11.000 persoas. Vostedes prevén en 2017 unha cifra semellante, unhas 11.300 persoas, e para 2018 a perspectiva que teñen é que o número de persoas que acceden a esta risga sexa superior, non? Que está en torno ás, que está en torno ás 11.000. Pero non sei se a vostede non lle parece preocupante que, con todo o discurso de saída da crise, con todo o discurso de que estamos mellor, hoxe as persoas perceptoras de Risga sexan o doble das que había no ano 2009. Porque iso quere decir que, a pesar da recuperación económica, cada vez hai máis xente no noso país que ten un problema porque ten cronificada unha situación de pobreza e que, polo tanto, esa recuperación non deixa de ser unha quimera. Do mesmo xeito que para nós é moi importante, polo tanto, abordar o problema do emprego. E aquí hai unha responsabilidade directa que é da Administración e que ten que ver co emprego público. Claro, cada vez que vemos aos orzamentos hai anuncios, non, de
convocatorias de emprego público que logo en moitos casos se publican pero que non se executan. E esa é unha primeira responsabilidade que ten o Goberno. Pero cando analizamos a situación desde o punto de vista do emprego público, o certo é que vemos como non hai unha recuperación de todo o emprego que se perdeu durante a crise. En 2009, o número total de empregados públicos en Galiza era de 154.995. Cunha presenza dos que se corresponden coa Xunta de Galiza de 89.299. En 2017 son 86.268. Por lo tanto, siguen faltando 3.000 empregados públicos. Son datos extraídos das cifras que vostede remite ao Parlamento. Si nos dan datos que son falsos, en todo caso, díganolo, porque sí que me parece que sería grave. Sin embargo, cando examinamos a natureza destes postos de como evolucionou o emprego público, vemos como o personal fixo estatutario diminúe, como o personal funcionario diminúe e como o laboral fixo diminúe. É dicir, que vostedes, no ámbito no que fixeron creación de emprego público autonómico, fíxose con persoal a tempo parcial, interino e laboral temporal. Mire, déixeme que é un pouco lioso este tema das cifras. Pasamos desde o comezo da crise de máis de 75.000 funcionarios a 60.000, de 12.000 temporais e interinos a case 18.000. É dicir, que vostedes o que están facendo é que medre a temporalidade e que baixe o personal fixo da Administración e, polo tanto, a contribución da Xunta de Galiza en materia de emprego o que fixo foi aumentar a desigualdade, a inestabilidade laboral e a precariedade. E isto ten unha incidencia moi grande, sabe vostede, no emprego feminino, porque a maior parte destes postos son personal, postos de traballo que ocupan mulleres e, polo tanto, a contribución que vostedes están facendo ao emprego feminino é o da desigualdade. Pero, evidentemente, hai outros elementos nos que a Xunta de Galiza pode incidir á hora de modificar o modelo económico e á hora de apostar pola creación de emprego de calidade. E vostedes situaron a Galiza no vagón de cola da innovación. Esa é a contribución que vostedes teñen feito a esta materia. E permítame, hoxe mismo recolle un medio de comunicación, a Voz de Galicia, unha noticia que creo que merece que polo menos vostede escoite a valoración que fai a Comisión Europea sobre o tema da innovación. Di, en relación con isto, que Galiza ocupa un posto rezagado a remolque sin conseguir frear a fuga de cerebros e unha boa parte da responsabilidade é a política de baixa calidade do Goberno que obstaculiza o desenvolvemento económico e reduce os efectos da inversión pública, incluída a cofinanciación pola política de cohesión. O Executivo comunitario suspende a Galiza no seu examen de 2017. Según o Executivo comunitario, sería necesario menos corrupción, máis eficacia da xustiza, máis transparencia e melloras no mercado laboral, porque sin cambiar iso será imposible impulsar a economía e evitar a emigración da poboación do territorio. E estes orzamentos siguen sin corrixir un problema estrutural gravísimo e que nos vai hipotecar para o futuro, como son os recortes que fixeron en materia de innovación, porque a suba que fan é moi pequena e, desde logo, non compensa todo o que fixeron. Tampouco vemos en materia económica que vostedes teñan ningunha alternativa solvente, non e mesmo en ámbitos importantes como pode ser a industria, enerxía, desenvolvemento empresarial, promoción de solo económico, en materia de eficiencia enerxética e enerxías renovables, vostedes presentan recortes importantes, no mesmo que en emprego, en valorización do medio rural, en actuacións de carácter xeral. É dicir, vemos nestes orzamentos como aspectos que serían importantes para mellorar a situación económica do país tampouco teñen o sostén económico necesario e, polo tanto, inciden nun modelo que pensamos que é un modelo regresivo. E como temos pouco tempo, non quixera deixar de facer mención a un ámbito que é central en calquer política nunha nación como a nosa, cunha lingua e unha cultura de seu, e vemos
como continúa a asfixia económica. É certo que en 2008 medran os fondos para a normalización, pero realmente son un tercio dos que había no ano 2009. Vostedes prevén hoxe 6,8 millóns frente aos 21 que destinaba a Xunta de Galiza no 2009. Tampouco hai un apoio non por a cultura, por a lectura. Vemos como en bibliotecas, arquivos e fomento da lectura é a metade do que había en 2009, na adquisición de fondos de libros para bibliotecas a metade do que había do 2009, na edición do libro en galego un tercio do que había no ano 2009, en definitiva, unha miseria para enfrentar o grave problema desde o punto de vista social que ten hoxe a nosa lingua e a necesidade que ten a nosa cultura de apoio. Pero hai unha parte final que sí me gustaría facer mención e que ten que ver co medio rural. Estes orzamentos fan como que a vaga de lumes non existiu e non fixeron ningunha rectificación en relación con que se necesita un cambio na política forestal e mesmo recollen reducción de investimento en prevención de incendios, reducción nas transferencias a entidades locais para facer traballos de prevención ou reducións na Axencia Galega de Emerxencias, que estamos vendo que é un ámbito no que se necesita mellorar e, polo tanto, nos vemos que nese sentido a Xunta de Galiza presenta unhas contas que queren facer como que non existiu un desastre ecolóxico e que non prevén un plan de recuperación integral, un plan de recuperación desde o punto de vista medioambiental, pero tamén desde o punto de vista económico. Remate, por favor. E remato, se me permite, señor presidente, simplemente cunha última reflexión. Os orzamentos non deixan de ser unha declaración de intencións. E nós o que vemos é como ao longo destes anos a Xunta de Galiza invertiu deficientemente naqueles aspectos que son máis importantes, como era invertir nos investimentos reais, onde os niveis de execución ao longo destes anos foron realmente baixos, e hoxe ven aquí a presentar as contas públicas e vemos como consellerías como a de Medio Ambiente, Economía, Medio Rural ou a Consellería do Mar están nun 30% de execución a 30 de setembro e vemos como o grado de execución de capítulos que teñen que ver con investimentos reais e transferencias de capital a 30 de setembro se sitúa no 35 e 99,42%. E isto está indicando que nos aspectos máis importantes o seu goberno durante este ano, en vez de ser un motor da economía e ter xa casi executadas a esta altura todas esas transferencias, pois parece que deixa ou todo para final de ano ou todo sin executar. E esa é unha moi mala noticia para este país. Moitas gracias. Pontón, moitas gracias. Ten a palabra por parte do Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia o señor Fernández Leiceaga. Bos días, señores diputados, señor presidente. A verdade é que esta discusión dos orzamentos xerais do Estado para o 2018 debería ser unha boa ocasión para definir prioridades, para ver... Perdón? De Galicia, orzamentos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia, perdón, para o 2018, para ver que pretendemos os representantes electos da nosa sociedade. Permítanme que a nosa resposta tome do último libro de Antón Costas a idea de que a maior intensidade da crise española e galega, co malestar social e as convulsións políticas que acompañaron a mesma, tivo como resultado unha ruptura do contrato social que estivo vixente desde o inicio da democracia. Un contrato social que implicaba ter por unha parte confianza no sistema de mercado como produtor de eficiencia e de crecemento, pero tamén no Estado democrático como instrumento de redistribución e de creación de igualdade de oportunidades que en Galicia e en España significa tamén confianza na descentralización. E coa crise quebrouse este nexo entre mercado e progreso social. En parte porque xa desde antes da crise en todo o mundo occidental se estaba reforzando, digamos, o poder do capital, como ben explicou Piketty nun libro que tivo moito éxito sobre a desigualdade. Pero a propia crise, con todas as disrupcións, os cambios que alimentou e as políticas de austeridade propiamente europeas, que hoxe están sendo cuestionadas desde a propia dirección da Comisión, pois tiveron un papel. E
nesta quiebra, nesta fenda, floreceron solucións que pretenden ou ben evacuar do noso futuro o funcionamento do mercado, sin sabernos ben por que instrumento vai a ser sustituído ou ben pretenden reducir sustancialmente o papel do sector público apoiándose nunha lectura falsa das causas da crise e limitando o seu componente social e redistribuidor. Para nós, polo contrario, trátase de outra cousa. Se trata de recompoñer ese contrato social adaptando as novas circunstancias da construción europea, da globalización, do novo modelo de crecemento industrial, aprendendo do sucedido. Restablecer un contrato social baseado na profundización da democracia, na consecución da prosperidade por medio dunha economía de mercado xusta, dun tratamento digno do esforzo e do traballo, da consolidación do estado do benestar e da autonomía política. Isto é o que desde hai máis de 2 séculos ou 2 séculos e medio os filósofos sociais tenden a chamar a boa sociedade, adaptada ao noso tempo. Un Nobel de Economía recente, o profesor Schiller, definía a boa sociedade como aquela na que cada un de nós aspiramos a vivir. Unha sociedade igualitaria, unha sociedade na que o respeto e o apoio aos demais estea a garantía. Levamos casi 4 anos de recuperación económica. Levamos moitos trimestres medrando no entorno do 3% en termos reais. E quizás a boa pregunta sexa se nos estamos aproximando, despois deste tempo de crecemento sostido, que supoño que todos recoñecemos, se nos estamos aproximando a boa sociedade, se nos estamos aproximando ao ideal dunha boa vida para todos, unha boa vida na que a liberdade gañe espacios frente á necesidade, na que conseguimos disminuir os riscos e na que as oportunidades aumentan. Está o orzamento da Xunta de Galicia ben orientado para facilitar a vida dos galegos nesta dirección? A nosa resposta, sintéticamente, é negativa. E vamos a intentar explicar por qué en 3 razóns. Porque se basea nun crecemento socialmente desequilibrado, sin que existan mecanismos no propio orzamento que contribúan a reducir ese desequilibrio, porque renuncia a unha política de ingresos que actúe sobre equidade e eficiencia e, por tanto, reduce a base fiscal da Xunta de Galicia e a súa capacidade de actuar a través do gasto sobre os elementos de desigualdade. E, terceiro, porque afianza un modelo de actuación que, con inercia, evita recuperar suficientemente o futuro e actuar sobre as dificultades que ten no presente a nosa sociedade. Permítame empezar, entón, polo contexto macroeconómico. As previsións macroeconómicas que manexa a Xunta de Galicia indican nunha liña ampliamente compartida por moitos analistas unha notable desaceleración do crecemento para o ano 2018, unha caída casi dun 20% dese ritmo de crecimento. Pero permítame citarlle unhas líneas do seu informe económico financiero, na páxina 21, donde eu creo que nun ataque de sinceridade que todos celebramos, nos din que, cito textualmente, estas menores tasas de crecemento potencial son problemáticas por diversos motivos. Dificultan a mellora dos niveis de vida dos máis pobres. 1. Fan máis dolorosa a redistribución da renta e da riqueza. 2. Desincentivas investimentos que favorezan a produtividade. 3. Afectan a sostibilidade das redes de protección social con financiamento público. 4. E avivan o resentimento político ao truncar as esperanzas no futuro e socavar a confianza e a equidade nos resultados económicos. Isto que nos din o seu informe económico financiero na páxina 21. Non podemos estar máis de acordo. É unha descripción veraz dos problemas que ten a sociedade galega: pobreza, desigualdade, estrés económico, desincentivos ao crecemento. E a primeira pregunta que nos facemos é se esas cuestións que vostedes describen tan verazmente teñen unha resposta adecuada, unha resposta xusta e necesaria nas contas presentadas a esta Cámara. E a nosa opinión volve a ser negativa. Diríamos que a Xunta de Galicia é consciente das dificultades sin reaccionar máis que moi parcialmente. Hai algunha pequena reacción, admítollo, as mesmas. Como un médico que diagnostica perfectamente as enfermedades dun paciente que entra na súa consulta, pero mándao para casa prescribindo de sempre e confiando no efecto placebo. É a Xunta de Galicia do efecto placebo
a que nos presente as contas do ano 2018, confiando en que, repetindo a todas horas que estamos mellor, esquenzamos as dificultades. Nos contan tamén, e estou de acordo, que as dificultades que ten o ritmo de crecemento dependen basicamente dos efectos externos. Se facemos caso do ministro de Economía español, achaca a crise catalana, digamos, e a incerteza xerada pola mesma, unha caída do ritmo de crecemento do 0,5%, que aproximadamente o que prevén as contas para Galicia. Isto suporía sobre 300 millóns de euros no caso de Galicia en termos de PIB, e en postos de traballo uns 3.000 empregos menos, así como unha caída de ingresos autonómicos do redor de 60 millóns de euros, aproximadamente. E teño que dicir que para min son custes moi sensíveis, que indican como comportamentos políticos irresponsáveis están afectando o noso benestar colectivo desde áreas aparentemente moi lonxe de nós. Claro que tamén hai outros factores externos, como son a suba dos precios do petróleo, a desaceleración do crecemento no Reino Unido, que xa empeza a notarse, e algúns outros. Non todo é Cataluña, pero Cataluña é moi importante. E o que pregunto é que como combatimos estes efectos? Porque sobre isto temos escasa capacidade de actuación directa. Xustamente é a nosa dependencia dos mercados externos os que convirten estes problemas en graves e nos deixan con escasa capacidade de reacción. Se todo depende dos outros, que estamos facendo co noso autogoberno? A nosa idea é que o noso autogoberno sí sirve, pero son as opcións de inercia conservadoras escollidas por este goberno da Xunta as que explican esta incapacidade. Vamos a dedicarlle algúns minutos a comentar algúns aspectos do cadro macroeconómico en primeiro lugar. Cando discutimos o teito de gasto, xa advertimos que, na nosa opinión, as dificultades que ten, digamos, a nosa economía, porque é como se tuvera un dos seus motores, o da demanda interna, gripado. E funciona con outro motor que está comportándose ben, que é o da demanda internacional dos nosos produtos. A expansión económica está moito máis influída por a demanda internacional que en España. A debilidade do comportamento dos factores que dependen de axentes interiores é máis profunda en Galicia, é moi específico en Galicia. Algo pasa, e cando existe un bloqueo na decisión dos axentes privados, familias que non consumen dabondo, empresas que son reticentes a investir, é a acción pública a que debe saír o rescate. Isto é o que aprendemos das crises, pero non é o que fai o goberno de Alberto Núñez Feijóo, entrampado nunha ideoloxía de austeridade que hoxe siga a prescribir sangrías a un enfermo que sigue precisando aínda de algunhas transfusións, como indica a enorme taxa de paro que aínda seguimos arrastrando, sobre todo entre a poboación xoven. Son os propios organismos internacionais os que defenden a necesidade de subir os salarios, é dicir, de actuar sobre a demanda interna para apuntalar a recuperación. Acaba de dicilo hai moi pouco tempo a Comisión Europea, o seu presidente. O Fondo Monetario Internacional insiste na mesma idea. Para combater a crise política é preciso recompoñer o contrato social básico, e isto pasa hoxe por reducir sustancialmente o precariado social. Máis emprego, emprego con máis estabilidade e salarios dignos serían a receta adecuada. Por unha cuestión de equidade, para reducir as desigualdades excesivas. Hoxe, o peso porcentual que teñen as rendas salariais en Galicia é o máis baixo da serie histórica. Vense reducindo progresivamente desde o ano 2009 e hoxe está no punto máis baixo da serie histórica. Polas novas formas de relación laboral, seguramente, pola menor base de ocupado da nosa economía, pero tamén porque os incrementos de produtividade que se produciron desde ese ano se trasladaron de forma moi pouco intensa aos salarios. E, en cambio, o excedente bruto de explotación, as ganancias e as rendas mixtas pesan máis que nunca na serie histórica. Son outro componente. Se un está máis baixo que nunca, o outro está máis alto. Diríamos que no conflito económico entre o traballo e o capital está ganando este último e o goberno de Alberto Núñez Feijóo está colaborando. Pero tamén debemos recompoñer ese contrato social básico
por unha cuestión de eficiencia e non só de equidade. A economía, e en concreto a galega, comportaríase de xeito máis estable, produciría máis confianza, alentaría os comportamentos económicos nos traballadores e nas empresas se funcionase con dous motores en vez de con un motor. O axuste salarial continúa, pese a recuperación do emprego. Seguramente porque a crise supuxo un cambio nas reglas de xogo e por eso é necesario revisar, é necesario eliminar a reforma laboral do ano 2012, dando marcha atrás a elementos que reducen sustancialmente a capacidade de negociación dos representantes dos traballadores. Os salarios en Galicia, en relación con España, non melloran, pese a que temos unha taxa de desemprego lixeiramente inferior e un comportamento máis favorable da produtividade. Algo non está funcionando ben no mercado laboral cando suceden estas cousas. O axuste salarial debería permitir recompoñer os beneficios e, a través dos beneficios, actuar sobre as tasas de crecemento impulsando o investimento productivo, creando unha dinámica de investimentos productivos. E por esta vía, recuperando máis emprego que en España, permitindo, ao final, que todos nos beneficiáramos destas condicións. Pero esta historia feliz non está a suceder. O segundo motor, ese que está gripado do avión da economía, continúa sin funcionar. E posiblemente o fallo este en que algún dos mecanismos que trasladan os beneficios ao emprego por esa vía están obturados. E o mecánico debería ser capaz de reparar ese funcionamento e permitir que isto funcionase adecuadamente. O mecánico, sin dúbida, é a Xunta de Galicia, neste caso. Por que non funcionan? Pois posiblemente porque está operando a sinxela ecuación keynesiana que liga a taxa de aforro ao nivel de renda. Ao reforzarse as rendas altas, o aforro dispárase. E isto debería permitir o investimento. Pero, como todos sabemos ben, despois de Keynes, aforro e investimento teñen determinantes diferentes. E pode subir a taxa de aforro, pero o investimento non funcionar adecuadamente. Recentemente, o BBVA publicou unha estadística da relación entre créditos e depósitos a nivel de comunidades autónomas. Pois Galicia está non máis baixo da táboa, só mellor que unha comunidade autónoma. Temos un desequilibrio, é dicir, depósitos inferiores ao crédito no entorno do 20% do Produto Interior Bruto, que é un desequilibrio mayúsculo. Quérese dicir, podemos discutir as cifras, pero quedémonos coa tendencia. Isto quere dicir que están saindo recursos financieros de Galicia pola vía do sistema bancario e seguramente tamén pola vía de outros mercados de capitais, impedindo ritmos de crecemento superiores á media española. Son outras áreas, en España e en outros países, as que reciben o produto social do esforzo dos galegos, poden medrar máis e crean máis emprego, porque o noso aforro atopa ali oportunidades de investimento que non ve en Galicia. E neste contexto mecánico ten que actuar. As ferramentas que está utilizando, os procedimentos que está utilizando para desbloquear ese motor non están operando. E para prender o motor, seguramente non hai outra forma máis que introducir máis combustible na economía gastando máis e mellor e favorecer as rendas salariais, sobre todo as máis baixas. A nosa tese é que reforzar as rendas salariais tería efectos máis positivos sobre o crecemento do emprego e sobre os ingresos da Xunta de Galicia. Falemos un pouquiño da conexión externa. É certo, vostede o dixo, as exportacións están indo ben. Temos no comercio internacional, estritamente, unhas contas moi positivas. A nós isto nos parece moi ben, nos parece perfecto. Pero é certo tamén que as exportacións están demasiado centradas na Unión Europea, dependen dun número reducido de sectores e de empresas. Hai traballo a facer para ampliar a base exportadora, para diversificar as producións e os mercados, porque a Unión Europea é un mercado maduro e o crecemento maior das exportacións dependería de poder entrar en mercados que teñen perspectivas de expansión moito máis altas no futuro. Sobre todo, debemos saber que este superávit comercial internacional ten a súa contrapartida nun intenso déficit comercial interregional co resto de España, a diferencia do que sucede noutras comunidades autónomas. Compramos moito máis do que vendemos ao resto de España. Hai aquí un traballo por facer. Hai aquí un traballo
que debería preocuparnos tamén. Non é só o mercado internacional. Estamos vendendo moito máis a España do que vendemos no mercado internacional e aí temos un serio desequilibrio das nosas contas exteriores. Pero tamén os servicios. O que está medrando máis nos servicios son os servicios avanzados ás empresas. E nese rubro concreto, nesa partida concreta, temos un desequilibrio mayúsculo. Galicia ten que avanzar moito máis e debemos ter unha política pública específica nesta dirección, utilizando todos aqueles mecanismos que pode ter a Xunta de Galicia, incluído o seu gran poder de compra, para facer que as empresas sitúen en Galicia centros de produción de servicios avanzados, donde seríamos capaces de xenerar empregos de alta calidade e ben pagados. Tamén o cadro macroeconómico nos está indicando que en Galicia existe unha débil relación entre a expansión económica e a creación de emprego. Temos unha regra de Ockham moi débil. En Galicia, cada punto adicional de crecemento do PIB produce menos ocupación neta que en España, e xa non falamos de Portugal. E se non temos un maior volumen de desemprego, é porque temos unha incorporación de xóvenes á poboación activa que, como consecuencia de que levamos arrastrando máis de 20 anos a caída de fecundidade, é moi limitada. E, por tanto, é a reducción da poboación activa que está afectando de forma positiva as nosas tasas de paro. Non porque creemos máis emprego, senón porque non incorporamos tantos xóvenes como deberamos. Por último, rapidamente, unha ollada á converxencia económica. Escaso foi o camiño percorrido desde o ano 2008. Apenas un punto de ganancia en termos de comparación co resto de España e, desde logo, unha perda notable en comparación co conxunto de Europa. Pero a totalidade é un pouco máis dese incremento débese ao axuste demográfico específico de Galicia, porque reducimos o noso peso demográfico sobre España e reducimos, pero un pouquiño menos, o noso peso económico. E, por tanto, todo o aporte para a converxencia ven do lado da demografía en negativo. E non podemos intentar convertir o que vostedes definen como o grave problema de España para o futuro, perdón, de Galicia para o futuro, como é unha demografía regresiva, en aquilo que nos está favorecendo económicamente agora. Por tanto, primeira conclusión é que para restablecer o contrato social básico, para favorecer unha economía inclusiva e un crecemento reforzado, deben cambiar a política económica que nos presentan nestes orzamentos. Temos unha segunda conclusión que vou explicar de forma un pouco máis sintética, e é que a recuperación económica non se traslada aos ingresos da Xunta de Galicia coa suficiente intensidade por decisión do seu goberno. Temos un nivel de ingresos públicos que é parecido ao de Lituania ou de Polonia, moi lonxe dos de Dinamarca, Finlandia, Alemania ou Francia. A quen queremos parecernos? Non podemos ter servicios de benestar dos países nórdicos, non podemos ter unha política das familias como a de Francia ou de Suecia, unha política educativa como Finlandia, se ao mesmo tempo queremos ter unha fiscalidade como a de Lituania ou a de Polonia. E temos que decidir a quen queremos parecernos. E a nós non nos parece mal que existan impostos, porque estos son necesarios para garantir a suficiencia das contas públicas a corto plazo e, sobre todo, a medio e longo prazo. A súa opción é un risco a medio prazo, porque vamos ter unha poboación máis avellentada que vai pesar decisivamente sobre as contas sanitarias, sobre o gasto sanitario, sobre o gasto social, e necesitamos recursos para poder enfrentarnos a estos retos. Necesitamos recursos para poder enfrentar a reducción progresiva que vai haber dos fondos europeos como consecuencia de moitas cousas, entre outras o propio Brexit, que afecta a estas contas. Por tanto, temos que ter unha política de ingresos que mire ao medio e longo prazo e que fuxa do cortoplacismo. Sobre a regla de gasto, teño que dicirlle que compartimos o principio, pero xa advertimos, ao discutir o teito de gasto, que a forma de determinar esta regla polo Ministerio de Facenda é excesivamente conservadora. O señor Montoro comprometérase a revisar esta regla para o ano 2017 e non o fixo, acentuando o sesgo conservador na aplicación do principio de estabilidade ás finanzas públicas en toda España. Sobre o sistema de financiamento, deben recoñecer conmigo que toda a marxe financiera das contas do 2018 dependen do sistema de financiamento autonómico.
do esforzo que fai o sistema de financiamento autonómico. O problema non era o sistema en relación coa suficiencia, o problema era a situación económica sobre a que operaba. E, por tanto, vostedes deberían ser un pouco máis modestos con isto e incluso, en fin, deberían dar disculpas por as avaliacións que fixeron do mesmo. Hai que revisar o sistema. Sí, porque é un sistema excesivamente complexo e porque é un sistema que non garantiza equidade. E estamos de acordo con eso. É pouco transparente. E nese sentido, a miña pregunta é: cando teremos algunha noticia sobre este asunto? Señor conselleiro, entone esa famosa canción, dígame cando. Cando vamos ter algunha noticia sobre o sistema de financiamento? Vai ser no 2017, no 2018, levamos agardando desde o ano 2014 pola revisión do sistema. Debería ser ahora xa de que tuviéramos algunha noticia. En relación coa débeda e o déficit, hoxe temos a débeda autonómica, autonómica en Galicia máis alta da historia. Máis alta da historia, sí. Aínda que é sustentable. E que resiste ben a comparación con outras comunidades autónomas. Non estou dicindo que non poidamos pagala no futuro. E resiste ben a comparación. Pero temos tamén que decir que o austero señor Feijóo é o responsable de 7 de cada 10 euros de deuda que temos hoxe. 7 de cada 10. E os outros 3 son, na súa proporción máis alta, imputables ao señor Fraga. Resulta que o derrochador señor Touriño é responsable de menos dun euro de cada 10 de deuda. E o austero señor Feijóo de 7 de cada 10. Teñamos isto en conta cando miramos con un pouco de perspectiva o que está pasando. Pero a débeda non é un problema hoxe. Non é un problema. Tanto é así que a miña proposta é aumentala un pouco máis. Vostedes levan unha senda de consolidación que reduce a posibilidade de gasto da comunidade autónoma no 2017 e no 2018. 60 millóns, un pouco máis este ano, que poderían ser dedicados a investimento. En conxunto, máis de 120 millóns de euros en 2 anos. Sería outro elemento dunha política económica máis expansiva, que podería prender ese motor da demanda interna con máis intensidade. Máxime cando o investimento autonómico sigue estando baixo mínimos na súa execución, non nas cifras que aparecen no orzamento, sino na súa execución. O ano 2016, o ano de máis baixo investimento nos últimos 15, en execución, en obrigas recoñecidas, incluídos gastos se incluímos todos os gastos de capital, que sería a mellor forma de facelo para non facernos trampas uns e outros. Esa opción voluntaria do goberno galego implica tamén renunciar a pelexar por unha xusta distribución dos niveis de débeda entre as administracións públicas, unha máis xusta distribución, unha disputa na que o señor Montoro é xuez de parte. Consiste en que el se queda coa maior parte da débeda, do déficit e, por tanto, da incorporación á débeda, e lle deixa só, pois, algúns restos ás comunidades autónomas e nada aos concellos. Por tanto, isto é unha pelexa que debería interesarnos tamén a todos. Claro, é que se renuncian ás posibilidades de investimento, ¿por que se van a preocupar por isto? Se renuncian ás posibilidades de endebedamento para financiar investimentos, ¿por que se van a preocupar por isto? Siguen estando nunha aposta excesiva pola consolidación fiscal e o axuste, que é un problema para a estabilidade económica, para impulsar un crecemento económico moito máis alto. E, por último, sobre a fiscalidade autonómica. Moi rapidamente. Un poeta estadounidense do século XIX, pouco coñecido, dicíanos que os impostos son o precio que temos que pagar por unha sociedade civilizada. Por tanto, nós non lle temos medo a falar dos impostos. A boa sociedade que nos preconizamos exixe un nivel de impostos razonable, con progresividade fiscal, impostos universais e ben xestionados. Non temos alerxa a nada desto. Si é un diseño equivocado, si é unha regulación complexa, si a que non existan criterios xerais, si é que exista un fraude excesivo, si que exista un nivel de impostos tamén demasiado alto. Pero parécenos que a política tributaria autonómica nos últimos anos equivócase. Primeiro, porque reduce a suficiencia, por tanto, a capacidade de ofrecer servicios públicos de calidade. E segundo, porque non ofrece bons rendimentos, nin en termos de equidade, nin en termos de contribución ao crecemento.
En termos de equidade, porque con unha desigualdade á alza, como vimos antes, impulsar a erosión dos impostos directos, mentras se manteñen os indirectos, porque vostedes sobre estos non teñen demasiada capacidade normativa, pois acaba facendo que esa desigualdade poida ser maior que nunca. Acaba reforzando o capital frente ás rentas do traballo, cos efectos que xa vimos despois cando vemos a contribución de cada factor de produción ao PIB. Pero tamén en canto a eficiencia. Nós preferimos impostos máis simples, máis neutrais, con tratamentos máis universais, en vez dun variado menú de beneficios fiscais de difícil avaliación que favorecen a poucos e, sobre todo, favorecen aqueles que teñen bons asesores fiscais e dificultan o cumprimento das obrigas, xenerando, de novo, máis desigualdades. Sobre todo porque somos escépticos sobre os efectos que isto pode ter sobre o crecemento económico. Conseguiu a Xunta, por medio dos incentivos fiscais, favorecer o crecemento. Coa súa política no medio rural, resulta que os empregos rurais baixaron de 117.000 no ano 2008 a 70.000 no ano 2016. Resulta que a superficie agraria útil ten unha reducción en termos de declaracións a PAC de máis dun 20% nos últimos anos. E a aparición de novas empresas en Galicia está moi por debaixo da contribución de Galicia á economía. Onde están os efectos positivos desos incentivos? Terían que explicarnos onde están. Por tanto, outra política tributaria é posible, unha política tributaria que leve a progresividade ao actuar sobre os impostos directos e que reforza a fiscalidade verde con un duplo beneficio, con un duplo dividendo fiscal. Eso é o que nós queremos. Moi rapidamente, no perfil de gasto. Creemos tamén que aquí é posible unha política económica e social diferente. Falta un proxecto para o país, falta unha estrategia de integración social e de crecemento económico. As feridas sociais son tan fondas que poñer algúns remendos nun traxe tan desgastado o que fai é que os destragos destaquen máis. As inercias ineficaces están tan consolidadas no programa de modernización que dá igual onde sitúen os recursos a maiores. Non hai intensidade de resposta ás urxencias de hoxe nin unha preparación eficaz para mañán. Esa é a nosa terceira conclusión que o noso diputado Abel Losada explicará seguramente á tarde con máis detalle. Fíxense en materia de personal. Reservan 80 millóns de euros a expensas da decisión das Cortes Xerais sobre os orzamentos da Administración para o ano 2018. Ademais de renunciar á parte da débeda autorizada e de reducir a recaudación propia na fiscalidade autonómica, esterilizan máis dunha cuarta parte do marxe disponible para 2018. Está no orzamento, pero non se toca. Que é o que propoñemos nós? Nós propoñemos usalo para comenzar a devolver ao personal da Xunta de Galicia as pagas extras non aboadas e, sobre todo, para impulsar unha política de rexeneración dos servicios públicos básicos. A Xunta de Galicia carece dun plan consistente para a mellora dos servicios públicos básicos. As moderadas subidas de recursos para a sanidade ou a educación apenas permiten atender as subas salariais en materia de personal. Destinar a mitad desa cifra, 40 millóns, a pôr en marcha un plan para o reforzamento dos cadros de personal en sanidade e en educación permitiría empezar a repoñer o que se perdeu durante a crise. Fíxese, vostedes falan tanto do plurilingüismo, pero despois teñen as bolsas Erasmus máis baixas das comunidades autónomas españolas. E isto afecta, sobre todo, impedindo a mobilidade exterior e reforzar o coñecemento do idioma ás persoas, ás familias que teñen unhas rentas máis baixas. A incorporación ao mercado de traballo da nosa mocedade debería ser fundamental, cun 33% de desemprego. Pero que mensaxe lle damos? Hai esforzos adicionais na formación para o emprego, por exemplo, que debe ter tanta importancia. Remate, por favor. Existe unha recuperación do investimento desde os valores mínimos do período 2013-2016, pero un esforzo moi insuficiente e, sobre todo, unha capacidade de execución aínda moi por debaixo. Xa digo, no ano 2016 a máis baixa de todos os anos da crise, non chegando siquera aos 900 millóns, cando no ano 2008 estábamos falando de execucións por riba dos 2.000 millóns de euros. En fin, a Xunta de Galicia carece dunha reflexión necesaria sobre o déficit de execución do orzamento. E ten carencias graves nas políticas de emprego ou na política de promoción de solo industrial. Remato xa,
señor presidente. Propoñemos a devolución do orzamento. E propoñemos porque o contrato social básico da nosa democracia seguirá maltreito. Non conseguiremos aproximarnos ao ideal da boa sociedade coa velocidade requerida. Keynes, en 1930, en Madrid, nunha conferencia moi coñecida, alertaba nunha situación de gran depresión como aquí vivimos hai ben pouco tempo, contra o pesimismo dos revolucionarios, que consideraban que só un cambio traumático poderíamos mellorar as cousas de tal man que estaban, e contra o pesimismo dos reaccionarios, que consideraban tan precario o estado da vida social que os experimentos estaban descartados. Eu fago votos para que os pesimismos non sexan hoxe outra vez un obstáculo para o progreso social en igualdade e unha democracia de máis calidade. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández Leiceaga. Non se pode, por favor, os visitantes que hoxe nos acompañan non se poden facer manifestacións dende a tribuna. Gracias. Por o Grupo Parlamentario de En Marea, ten a palabra o señor Villares. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, a pregunta a respostar é evidente. Se temos a mesma riqueza que no ano 2009, que antes da crise, por que temos que vivir peor? Suba aquí e contéstenos esa pregunta. Con iso, abóndanos. E xa daremos por ben resolto o debate orzamentario. Por que, co mesmo Produto Interior Bruto, ca mesma riqueza nacional galega, temos un orzamento un 23% inferior a 2009? E decimos 2009 porque foi o ano que vostede tomou como referencia do ano de antes da crise, dos orzamentos de antes da crise. Por que a riqueza nacional non serve para recuperar dereitos para a cidadanía? Por que, habendo riqueza, o Goberno non fai uns orzamentos que pensen na xente, que se ocupen da xente e que recollan a xente que foi o Goberno deixando atrás durante estes anos? Por que non hai o mesmo emprego que antes da crise? Por que non hai os mesmos dereitos que antes da crise? Por que non hai os mesmos recursos para atender os servicios públicos que antes da crise? Por que? Pois porque son vostedes uns incompetentes que non saben xestionar. Porque son vostedes un Goberno que decidiu abandonar a poboación, como o fixeron durante a vaga de lumes. E desta volta xa non vale tirar do crédito da súa boa imaxe, porque a súa boa imaxe, a imaxe de vos xestores, quedou queimada durante a vaga de lumes. A Feijóo queimouselle esa fachada durante os lumes e ninguén confía xa nese crédito que está absolutamente amortizado. Ninguén confía nun Goberno que non se preocupa dos problemas da xente. E cales son os problemas da xente, das que aquí se falou pouco? En primeiro lugar, o emprego. 230 millóns de euros menos para políticas de emprego que no ano 2009, ano que vostede tomou de referencia. Pero non nos fai falta ir ao ano 2009, como despois demostraremos, porque en relación ao propio ano 2017, para políticas de emprego hai 1,5 millón de euros menos que no exercicio anterior. As preocupacións da xente son a xustiza social, os servicios básicos, a igualdade de oportunidades. Pois ben, atopámonos en sanidade, con relación a ese ano 2009, con 397 millóns de euros menos. Para educación, 436 millóns de euros menos. Infraestructuras, un 50% de investimentos. A industria, un 33% menos. Para a promoción do solo, para actividades económicas, 11 millóns de euros menos. Para a industria, 13 millóns menos que en 2017, un recorte nominal tamén para o ano 2018. Non imos